Hola, buenos días a todas y a todos, y vamos a iniciar este pleno de último de mes. Un saludo desde aquí para toda a xente que nos estea escoitando, sobre todo para os veciños, se hai algún caso, que supoño que haberá o seguro, e desearles a todos un feliz salida de ano entrada do siguiente. E disculpamos a asistencia de Johnny, que non pode vir, e Begoña está nunha reunión que tampouco sabemos se vai acabar ou non. Begoña por un tema de traballo e non estamos seguros se vai a dar chegado ou non para a asistencia ao pleno. Co cual empezamos a sesión e abrimos co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai algunha cuestión con respecto á ata? Nada. Pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da ata. 12, 11. Unanimidade. Segundo punto. Aprobación da conta xeral. Bueno, eu non a teño aquí diante, pero a todo o mundo se lle pasou. Hai un informe da Comisión Especial de Conta. Non podía ser de outra maneira, e simplemente o que pretendemos é aprobar a conta xeral, que xa vamos ademais fora de plazo, vamos xa un pouco tarde, pero non foi posible por razón de técnicas e de traballo os propios personal de dala presentar antes, o cual non sei se hai algunha intervención por parte dos distintos grupos. Hai algunha intervención? Alguén quer intervir? Non, pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación da conta xeral? 7. Votos en contra? Abstencións? 3. Queda aprobado. 4. 4, perdón. Disculpe. Como non falta algún, por eso non... Catro en contra, 7 a favor, vale. No, 4 abstencións. A ver se me perdo agora xa. 4 abstencións e 7 a favor. 7 a favor e 4 abstencións. Terceiro punto, aprobación definitiva do plan de emerxencias ante a situación de seca. Bueno, hai unhas axudas, sacou a Xunta de Galicia unha línea de axudas para fazer unhos planes de seca nos concellos, e realmente hai un plan de seca que a verdade pensei que non facía falta fazer un plan tan grande, sobre todo nun sitio como aquí, ou sea, tan grande, tan voluminoso, nun sitio como aquí onde realmente hai rede de auga en todas partes, e aquí só tenemos un problema de seca de verdad si seca o río Ladra. Que va por aquí? No, si non vamos sujetando, non te preocupes, que xa os irei sujetando como pode. Ahora xa lle poño aquí encima. E entonces, en base a eso, pues encargamos a unha consultora e se redactou un plan de seca que creo que tamén se nos transmitió a todo o mundo, non? Transmitióse a todos os grupos políticos, o plan de seca. E bueno, simplemente pretendemos aprobalo, e leva aí unha serie de parámetros en caso de que se dé unha situación extrema de seca, para ir tomando decisións, pois, de deixar a presión, incluso de cortar para según que cousas, que máis ou menos todo eso xa estaba previsto nas ordenanzas municipales, o sea, non se permite regar fincas, se hai unha situación de moita sequía e moi baixo caudal, pois se baixaría a presión, ou incluso se pode reducir. Pero bueno, eu sinceramente creo que o cambio climático do que se fala, pois non sei hasta que punto vai incidir nos próximos anos. Nunca se sabe, non? Ou non se sabe con a ciencia certa, pero realmente non deberíamos de ter un gran problema, non debería ser un gran problema para un concello como este, que estamos
río arriba da ciudad máis importante da zona que ten o Miño na cabeceira, o Miño e o Ladre. Polo tanto, non deberíamos ter un alto riesgo, aunque temos un déficit de non ter ninguna presa, pero bueno, a pesar deso eu considero que realmente nos anos de máxima seca nunca houve ningún riesgo, nin nos acercamos a ter un riesgo, non? Pero bueno, insisto, como hai unhas axudas da Xunta e creo que debemos aproveitar e por si acaso, pues en base a eso se elaborou este plan de seca. Non sei se hai alguna intervención por parte de algún grupo. Sí, Benega. Ben, esta sería unha proposta de ordenanza donde, en principio, debera estar fora incluso do propio debate político, simplemente facer as achegas que se consideran oportunas e punto. O problema é que, como dice o refrán, gato escaldado, a auga fría ten medo. A usted fixa aí un relato de pequenas cousas que xa dicía, ou cousas que xa dicía que estaba contemplada nas distintas ordenanzas, pero esqueceuse dicir que un dos puntos que se contempla neste plan de emerxencia é que de forma arbitraria o alcalde nunha situación deste tipo poida subir os prezos da auga. Dado que hai uns meses nós, dende o BNG, con toda a boa fe, votamos a favor da ordenanza de xestión de biomasa de Corta de Madeira, que nos parecía útil e que podía ser unha ferramenta útil para o desenvolvemento do Concello, e logo foi usada por parte do alcalde para esquilmar os petos dos veciños e das veciñas, cobrándoles unha injusta taxa de 100 euros a cada un deles, cousa que nos parece, sinceramente, un auténtico atraco e unha injustiza. Temémonos que esta declaración ou esta ordenanza poida ser usada para facer algo parecido, que chegue o seguinte verán e utilizando esta ordenanza se nos suba durante un tempo que considera o señor alcalde outra vez, unha vez máis, os prezos da auga, cuestión que non estamos dispostos a que se nos considere cómplices do asunto. Máxime, cando, dende aquí, dende o BNG, presentamos unha queixa no anterior pleno sobre esa taxa dos 100 euros que se está a cobrar a todos, bueno, a moitos veciños e veciñas do Concello, o propio alcalde nos botou en cara que entonces para que votáramos a favor desa ordenanza. Evidentemente o BNG non votou a favor desa ordenanza para que se cobrara 100 euros por mandares unha carta aos veciños e veciñas. Votou a favor por outras cousas moi distintas a iso, que logo foi prostituída a idea original para usala para como afán recaudatorio para cobrar aos veciños e veciñas. Dado eso, dende logo, algo que contemple esa subida arbitraria por parte do alcalde do precio da auga, no BNG non vamos estar de acordo, insistindo que podía ser unha ferramenta útil, hasta incluso posiblemente necesaria, pero que está feita dunha forma que desde o BNG non podemos aceptar. Vale, eu creo que non sei que diga o plan en ningún sitio, non sei que o diga, pero ao mellor non mo lein todo o suficiente, que de forma arbitraria o alcalde poida subir as tasas. Ademais, entendo que o alcalde non pode subir as tasas. O sea, xa non pode fazer nin arbitraria nin sin ser arbitrariamente. O que pasa que a ustedes sempre lles gusta soltar así as súas tonterías, diría eu. E a tasa de 100 euros, pois evidentemente aprobamos aquí no pleno, vale? Xa non recordo que votaron ustedes, sinceramente non o recordo, pero aprobouse no pleno. E se usted lle parece que esa tasa de 100 euros por facer unha tramitación dun expediente de gestión da biomasa, que pode ser cortar árboles, pode ser limpiar fincas, pode ser incluso varias fincas do mesmo propietario, úsala usted, opinará o que queira. De todas formas, cando aprobamos a ordenanza, usted votou o que votou. Vale. Entón, a mí parece xusta. E además parece tan xusta que polas experiencias que levamos, porque levamos ao mellor do orden de, que me corrija o señor secretario, do orden de entre 50 e 100 tramitacións cada ano, máis ou menos. Este ano no, ao margen deste ano. Nos anos sobre 100 ao margen deste ano. Sí. Vale. Pois esta tasa, pois a pensamos. Eu creo que o señor secretario tamén pode dar a súa opinión, se quere dala, que tampouco é imprescindible, que non quero meterlo en ningún conflito de ningún tipo, e menos político, porque no político para eso estamos nós e non temos ningún inconveniente en dar a cara en ningún sitio e explicar por que facemos as cousas, que xa o estamos facendo sempre,
A mí me parece que incluso ao mellor non chega para gestionar ese expediente, que en algúns casos é moi fácil e noutros é moi complejo, porque poden pasar moitas cousas. Pode ser que a alguén lle mandemos unha carta e simplemente corte. De todas formas, estamos facendo algo que é moi sencillo e que convén decirlo, e que agora estou dicindo en todas partes, que desde o 2007 hai unha lei que obriga-nos a todos, que eu tamén son do medio rural, tamén teño fincas no rural, nos obriga a ter gestionar a biomasa nos entornos dos núcleos rurales, emana a súa zona de protección. E nosotros, cando facemos un expediente destes, non imponemos unha sanción, que se podría facer. Se podría facer porque alguén non está cumplindo o que leva 14 anos en vigor. 14 anos en vigor. Leva tanto tempo que quen cortara nese momento, dalle tempo a plantar uns eucaliptos e volverlos a vender. E ao largo de todos os anos se foron facendo, en base a esa legislación autonómica, se foron facendo expedientes en base a denuncias sempre, que tampouco nunca se fixo desde o Concello de oficio, o cual esa milonga que ustedes queren contar a xente, ustedes sempre están na mesma posición, non? Se hai unha posibilidade, depende, se hai unha posibilidade de agarrarse algo, a ver se lle trasladamos que o Concello quere recaudar, que quere non sei que. Pero como as cousas son como son, e como nosotros, cando hai un problema de calquer tipo, vamos ali, falamos con os veciños, explicamos as cousas como son, pues a maioría da xente entende perfectamente porque son lógicas. Porque se eu non podo construir unha casa, ou non podo plantar eucaliptos, ou non podo plantar pinos, e a administración me denuncia, ou me denuncia un veciño, o lógico é que leve consigo xa unha sanción. Eso é lógico. E é como suele actuar a administración, prácticamente todas. Nosotros non facemos eso, ponemos unha tasa en primeira instancia, porque é máis ou menos o que nos pode costar, o que se supón que nos costa, que, insisto, unhas serán máis costosas e outras serán menos, porque non todo o mundo responde da mesma maneira. Non sempre é igual de fácil encontrar o infractor, porque a veces é moi sencillo, porque está perfectamente localizado, se lle manda unha carta e sin máis corta, e outras veces pois non sabemos quen é, ao mellor a finca non está ao seu nombre, ao mellor hai que volver a localizar outro, ao mellor hai que fazer unha investigación no sitio, ao mellor hai que mandar ali o vigilante municipal para que comprobe que está feito, etcétera, etcétera. Pode pasar de todo eso. Entón creemos que a tasa de 100 euros é bastante xusta. E agora neste ano se deron unha casuística, fai poucos meses, houve unhas denuncias bastante masivas por parte da administración autonómica en núcleos rurales, onde había pois biomasa, onde había maleza, pero fundamentalmente onde había eucaliptos e pinos, no entorno do núcleo e no entorno das casas. Entón, claro, evidentemente neste momento, en algunhas parroquias onde houve esas denuncias, que nosotros evidentemente as tramitamos como facemos sempre, como además é a obrigación, esa sí que é a obrigación do alcalde, que non pode eludirlas, e senón que nos informe o señor secretario, e entón en ese caso se tramitan todas esas denuncias, además que a máxima flexibilidade posible, para que se xente poida facelo con a máxima tranquilidade que pode. Ademais, por se non fora suficiente, o alcalde foi a todas as parroquias a explicarlle a situación, e xa escoitei ali algunhas cousas como as que dice usted. Claro, pero a realidade é a que lle estou contando eu. E esta palabra de prostituir a idea, pois eu que as súas ideas non quero saber nada, nin prostituirla, nin deixar de prostituir. Este cando esteña aquí, diga o que queira, voto que lle parezca, que sabe o que fai, pero desde logo eu non vou a prostituir as súas ideas, nin nada que se lle parece, que non teño ninguna gana de meterme nas súas ideas. As súas ideas leves a cabo, sigas e utilices, pero non utilice este tipo de palabras porque me parecen un pouco anormales, como mínimo anormales, porque a idea estaba clara, nós seguimos la tendo clara, defendemos na mesma posición. Usted se cambia de posición, pois cambia as veces que queira, claro. O que pasa é que a gestión da biomasa hai que a fai sin que teña ninguna denuncia, porque hai miles de fincas, ou centos de fincas, eu casi diría miles, que están perfectamente limpias, e hai centos de fincas que non están perfectamente limpias dentro deses entornos, e eso está desde o 2007, e eu defendo
que creo que deben estar limpias. Pero non é que defenda ou deixe defender. Se aproba unha ordenanza polo pleno do Concello, que a maioría do pleno. E cando falemos da auga, pois tamén se aprobará unha ordenanza, se se necesita a suba ou non se necesita, evidentemente estudiada, fundamentada e decidida. Pero non porque fagamos un plan de seca. Eu sei que a usted lle gusta sempre introducir así alguna tontería destas, pero para que lle quede claro. Non sei se quere fazer unha intervención máis. Vale, pois entón vamos a pasar a votar o plan de seca. Votos a favor do plan? 7. Votos en contra? 3. Abstencións 1. Eu quero deixar claro que o plan, para nada, vai a permitir que se suba sin que se modifique a ordenanza. E cando se modifique a ordenanza, o pleno decidirá quen ten que aprobar o pleno. Non é así? Vale, eso quero que quede claro, e quero, sobre todo, que quede claro para a Cámara, para que despois nada veña desde o pleno a tergiversar ou a decir dentro dun tempo o contrario do que decimos aquí. O cual queda aprobado definitivamente o plan de emergencia ante a situación de seca. Cuarta, concesión de bonificación potestativa por razón de fomento do emprego, destino Galicia SL. Hai unha solicitud relacionada cos concellos de Ambirnes, non sei se se dan conta que nun momento determinado aprobamos esas exencións para que poida crear postos de traballo, pero parece que temos que pasar polo pleno igual unha por unha. Entón temos un caso e en función dos postos de traballo que propón, pois se propón cumplir o acordo do pleno, o acordo plenario que fixamos no seu momento onde rebaixamos unha serie de tasas e de impostos en función de que alguén veña a crear aquí actividade económica. E simplemente non sei canta é a cantidad que se pide, porque depende dos postos de traballo, debe ser o 50%. O 50%, porque crea menorías de postos de trabajo. Menorías de postos de trabajo me parece que é o 50%, non? Sí, en función do tributo, ata 5 postos de traballo 50% no suposto do IBI e ata 10 postos de traballo o 50% no suposto do imposto de construcción e instalacións locais. O imposto de construcción é o que estamos falando agora. E del IBI tamén. E del IBI tamén, vale, perfecto. Vale, pois non sei se hai alguna intervención nese aspecto. PSOE. Vamos a ver, o punto 4 que debemos tratar hoxe no pleno é o que estamos tratando agora, di concesión de bonificación potestativa por razóns de fomento do emprego a Destinos de Galicia SL. Sen embargo, sabemos que primeiramente esta empresa, porque así o pon na ordenanza e porque así o pon na memoria ofrecida polo Concello máis a solicitude da interesada, debe ser declarada de especial interese e utilidade municipal, pero para o cal, primeiro eso, debe ser votado en pleno, o pleno que estamos hoxe celebrando. O que se nos achega como documentación é unha solicitude da persoa interesada, Gloria Margarita Trigo, que é a arquitecta deste Concello, coa exposición dos motivos polos cales se debe declarar como tal. Eu pregúntome, cantas empresas habería en Outeiro que foron declaradas en pleno como este? Podemos chamar rango, con este rango. Hoxe preténdese que unha empresa que vai crear 2 postos de traballo, un deles de autónomo, descoñecemos se vai ser o da propietaria da mesma que é Gloria Trigo, obteña a denominación de especial interese para o Concello. Pero entón, cantas empresas existentes neste Concello merecerían ser declaradas como de especial interese e utilidade municipal, xa que todas atraen a poboación, todas son beneficiosas para o Concello, económicamente falando, e todas producen melloras para todas. É unha acción recíproca. Por certo, cantas hai que desfrutan deste beneficio mutuo e dan traballo a máis de 2 persoas? Xa non falamos da repercusión indirecta sobre outras empresas ou sobre o propio beneficio. Seguro que hai unhas cantas. Para ser ecuánimes ante outras posibles solicitudes para este tipo de declaración, instamos ao Goberno deste Concello para que elabore unha modificación na ordenanza fiscal reguladora das taxas e impostos mencionados para conseguir os beneficios solicitados, na que apareza unha definición exacta do que é unha empresa de especial interese ou utilidade municipal. Detalle de toda a documentación necesaria para acadar esa denominación na que se aclaren os diferentes aspectos referidos á creación dos empregos ou solvencia da empresa, etc.
De outra maneira, hoxe estaremos abrindo a veda para que toda empresa sentada en Outeiro poida beneficiarse igual que a Destinos de Galicia. Pídolles a todos os concelleiros e concelleiras que pensen ben o que van votar, porque logo non teremos armas legais para rexeitar calquera petición semellante a de hoxe. Pensen, por favor, pode ser legal, pero é ético beneficiar a unha soa empresa? Nada máis. Venga. Bueno, aparte de estar de acordo con todo o que di a compañera do PSOE, si é certo que a mí tamén me chamou a atención que lle demos a distinción de empresa de utilidade por fomento do emprego, cando, como decía a miña compañeira, vai haber dous empregos. Un, evidentemente, supoño que será, pois eso, de Gloria Trigo, que sea autónoma, co cal xa está, entón, a creación de un só posto de traballo. Por un só posto de traballo obtén un 50%. Sí, é certo, digo a lei reguladora de facendas locais di que iso é posible, sí. Eu o que lle pediría ao Concello é o que se o Concello de Outeiro a vai a declarar de interese, polo menos que este vixiante de esa empregada que vai haber sexa de Outeiro, polo menos que sexa de Outeiro e que eso realmente repercuta sobre o Concello de Outeiro. Bueno, consideramos que é unha empresa que, ao ser dedicada ao turismo, como di, somos conscientes, pois, que a día de hoxe a maior parte do turismo que se fai ven buscando elementos culturais, por suposto, para o Concello de Outeiro de Rei pois sería importante, pero si é certo que nos non venegai algo que nos non sei se chirría ou algo así, e é que fagan mención non a empresa, que a empresa evidentemente no seu documento para pedir esa distinción de empresa de interés podes poñer o que queira. O que sí que nos desconcerta máis é que o propio Concello de Outeiro de Rei use como unha excusa para declararla de interese turístico a Casa Museo Manuel María. Por suposto que é unha honra, e así o debería ter o Concello de Outeiro de Rei, ter esa fundación e esa Casa Museo aquí situada na Casa d'Hortas, porque, bueno, eu creo que si o merecen e que si amplía o turismo do Concello de Outeiro. Xa que estamos pedindo unha bonificación para esta empresa, non podo deixar de mencionar que debenlle a Fundación da Casa Museo Manuel María o IBI dende hai 3 anos, e que fixeran o favor de devolverlle ese IBI do cales están exentos por ser fundación, o cal teñen pedido, teñen recurrido, e vostedes siguen sin devolverles. Entón, se pedimos exención para unha empresa, podemos pedir tamén esa devolución dese IBI para esa fundación, e que non só a usen cando a vostedes lles conveña, senón que cando lles conveña, que neste caso, porque despois o resto do tempo para vostedes é como se non existira. Algo que evidentemente tamén trae moito turismo aquí. Outra cousa que me chocou de todo isto foi algo que vostede dixo na comisión, que foi algo así como, que casi o acaba de decir agora tamén, foi algo así como que non contaba con ter que traer a comisión a declaración desta empresa. Parece como se quixera esconder de algún xeito que esta empresa se vai montar aquí, que esta empresa quere ter vai ter esas exencións. Non sei, está ben que teña que ter a pleno, está ben porque había a lei de facenda local e así o ten que facer, pero sí que nos desconcerta eso de que non quixera ter a pleno, e sobre todo que nos desconcerta é que só use como base para darlle esa exención o documento de emprego cando só vai ser unha persoa a contratar. Bueno, eu podo entender algunhas cousas que preguntan e non entendo moi ben outras. E sobre todo o que sí quero entender é que lles gusta, como sempre, tergiversar.
Entonces, aquí non hai un acordo de plenario, non hai un acordo plenario, hai dous, non recordo mal, anteriores a estas situacións. No ano, non recordo lo mismo, pero debe haber como 4 ou 5 anos. No 17. No 17. Se declara este Concello por acordo plenario, onde usted non estaba, pero algún dos... ou non sei se estaba, vamos a ver. No, non estaba, pero leo e miro, sí, non estaba, non. Vale. Pois, en ese momento se declara este Concello Concello Don Business. Concello Don Business é unha denominación ou Concello Emprendedor, que despois se modificou esa forma de decirlo na Xunta de Galicia. Entón, a Xunta de Galicia, no seu momento, no 17, se foi dado no 17, nos animou aos concellos de Galicia en aras do desenvolvemento económico a que poñéramos, quen quixera, unha serie de rebaixas que estaban establecidas por eles, que incluso nosotros en algún caso as superamos e o aprobamos en pleno. Iso é o que me levaba a mí a decir, oiga, se xa o temos aprobado en pleno, pero bueno, a mí me parece ben que cando hai que cumprir a lei, pois non hai nada que discutir, pero o pleno xa tiña aprobado. Porque ademais, se non crearíamos unha situación de inseguridade jurídica. Calquera ciudadano sabe que nosotros somos Concello de Business, Concello Emprendedor, en base a ese acuerdo que nos tomamos, que ademais ese foi un acuerdo, o sea, promovido pola Xunta e pola FEGAN, onde acordaron unha serie de parámetros, onde en función de cando unha empresa nova vai a un concello, pode pedir esas exencións. Pode ser de IBI, pode ser de AE tamén, me parece. Imposto de construcción, instalacións e obras, e tamén o tema para a taxa de otorgamento de licencias de actividade. De construcción. E eso se aprobou en pleno e se volveu a renovar 4 anos máis tarde, que eso sí que foi hai pouco. Foi este ano. Foi este ano, vale? O sea, debía non ter na memoria, moi fácil. Entón, calquera empresa que se veña a instalar de novo a este Concello pode pedirlo. E depois ten que cumplirlo, para que quede claro. Se non o cumple, evidentemente hai que reclamarlo. O que non paga agora tendrá que pagarlo máis adiante. Calquera empresa que teña nesa situación. Entón, ese é un acuerdo plenario. Neste Concello repetiu outra vez en acuerdo plenario. Para que? Pois simplemente para que a ciudadanía sepa cando alguén quere vir instalar aquí unha empresa nova, non para as que están existentes, unha nova, porque así se acordou, porque así o acordou a Xunta e a FEGAN, e porque así o transcribimos nosotros aquí, de alguna maneira nos adherimos a ese acuerdo. Pois unha empresa nova, cando ven aquí, en función dos postos de traballo que dice que vai crear, pois nosotros lle aprobamos unha exención. E despois, se non nos crea, evidentemente, haberá que reclamarte. Eso é indiscutible. A esta empresa ou a calquera. Entonces, nosotros non beneficiamos a unha sola empresa. Me gustaría que viñeran a centos e que estuviéramos que fazer esta bonificación. E me gustaría incluso que a bonificación fora do 90%, porque entonces serían moitos máis empleados. Me parece que chegamos ao 90% en bonificación, non? Xa me gustaría que viñeran moitas empresas e crearan moitos postos de traballo, pero precisamente a situación non está para moitas bromas deste tipo, non? Bastante pouca xente hai que se queira arriesgar, dada a situación general. Eso que deberíamos estar nunha boa situación, porque temos unhas grandes axudas da Unión Europea que non sei onde están, pero anunciadas sí que están. Evidentemente tendría que devolver, o sea, tendría que pagar o que lle falta, porque agora o que se fai neste caso non é unha subvención, senón é unha exención de unha parte do que ten que pagar. Tendría que pagar o que lle falta se non cumplira. Se non cumplir os postos de traballo, evidentemente tamén. Creo que non podemos exigir que señan louteiros os postos de traballo. Eso me parece que non o permite a norma. Non, pero claro, que se xa de outeiro, non? Claro, o posto de traballo crea sen outeiro, pero non quer decir que a persona seña de outeiro, será de onde sei, porque entendo que non o permite a norma. Pero bueno, simplemente aquí o único que estamos facendo é dándolle o visto bueno a un acordo plenario repetiu fai menos de un ano.
e iniciado hai 4 anos. E ese acordo plenario ben provocado por un acordo xunta FEGAN no ano 17. E nosotros, se a alguén lle parece que non está ben ser Concello Emprendedor, desde logo eu con eso non estou de acordo, e se a alguén lle parece que non está ben que debamos aplicar esas exencións a quen non o pida, se ven crear aquí unha empresa nova e uns postos de traballo, pois eu tampouco non estou de acordo. E Manuel María, a Casa de Manuel María, no seu momento, cando se estableceu, que non sei se unha fundación tenía dereito a isto ou non, pero foi antes desa fecha, por suposto non o pediu, e non se lle podía dar, e a que está establecida non se lle pode dar. Excepto que cambiamos as normas e fagamos alguna cousa especial. Que nos preocupe porque con leve para outras empresas. Non. A mí máis ben me preocupa, e ojalá seña unha muestra para que veñan moitas máis empresas e mañá aparezcan 4 ou 5 en cola e digan, oiga, que nosotros tamén queremos establecernos aquí e creamos 5 postos de traballo ou 50 ou 400 e aplíquesenos hasta o 90%, insisto. Os que crean máis de 50 postos de traballo, cantos son? Creo que teñen o 90%. Bueno, un porcentaje... 95%. 95%. No suposto do IBI, máis de 20 postos de traballo. E no suposto de imposto de construcción, instalacións e obras, si tamén máis... Eso que está lendo o señor secretario non é o acordo hoxe. Ese é o acordo que fixamos no seu momento e que ratificamos este ano. Se son as ordenanzas, sí. Para que o teñan claro, porque aunque é moi reciente, o deberían de ter todos, pois parece que non o teñen. Ahora, bueno, ustedes poden opinar o que queira, votar en contra deste tipo de cousas, non lles parecer ben a un ser Concello Emprendedor, e parecerlle mal calquera empresa que veña aquí a establecerse. A nosotros, insisto, nos parece ben. E ojalá isto provocara que viñeran moitas, porque saben unha cousa, desta empresa cobramos o 50% da licencia con esta bonificación. Pero de verdad que non ben cobramos cero, cobramos o 0%. Entón o 50% é moitísimo máis. Incorpórase Begoña ao pleno. O 50% é 50 veces máis que a cero. A parte que crea os postos de traballo, crea riqueza e desarrolla a actividade económica. Entonces, e por suposto, porque teña participación, non sei en que porcentaje, pero me dá igual, unha persona que traballa no Concello, eso non nos quita de que teña as obligacións perfectas de cumprir a norma e de manter os postos de traballo que ten comprometidos, como pasaría con calquera outra empresa, vaya. Non sei se hai alguna intervención máis. Vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación? 8. Votos en contra? 4. Bueno, eu creo que queda claro perfectamente quen está a favor do emprendimiento e quen non está tanto. Algúns xa o teñemos bastante claro, pero agora vamos clarificando máis. O número 4, moción do BNG. Non sei, foi o portavoz, defende usted? Vale, venga. Bueno, pois, nestes días pasados fixose público que a coñecida como Casa do Maiordomo, situada na parroquia de Taboi, pasou a ser propiedade da administración pública. En Outeiro temos un importante patrimonio natural, arqueolóxico, etnográfico e artístico. Dende o BNG temos pedido en reiteradas ocasións que se faga unha normativa encamiñada á catalogación e conservación deste patrimonio, algo que dende o equipo de goberno rexeitan sistematicamente e que por desgracia supuxo a perda irremediable de moitas dos elementos patrimoniais deste concello.
Como non queremos que pase o mismo con dita casa do Maiordomo, que é unha casa situada nun dos roteiros que precisamente este Concello promociona, e onde hai diversas carballeiras, que por certo un deses carballos centenarios que estaba diante da casa desapareceu, que sería pois algo un dos posibles carballos que teríamos para catalogar neste Concello, cousa que o alcalde tamén se nega a facer esa catalogación. Ante a posibilidade de que esta casa, que presenta moi claramente unha das arquitecturas típicas desta zona, tamén que dentro desa propiedade temos algo único, que é a Pontella da Insua do Maiordomo, que a día de hoxe está, a verdade, que en serio risco de derrumbe. Pois para que todo isto non pase, o que lle pedimos ao Concello de Rei é que inste as administracións competentes e faga as actuacións necesarias para a conservación destes elementos patrimoniais, tanto da casa como da Pontella, que esas actuacións prestarán atención especial atención á protección medioambiental dos ámbitos existentes ao redor da casa, tamén que faga as xestións necesarias, como lle dicía, para a conservación desa Pontella, que non só a Pontella, senón o arco que está a entrada a Portella, a propia porta desa Pontella, para que non siga sufrindo deterioro como está sufrindo, como, bueno, vemos que está, pois, a propia porta xa está bastante torcida e, bueno, que está a piques de perderse, e a verdade é que sería, pois, unha pena que eso se perdera en Outeiro, tendo en conta que, bueno, como parece que está intentando promocionar o turismo de aquí, pois sería unha forma, en un sitio moi recomendable para ir e para pasar, e como digo, pasa por un dos roteiros que o Concello ten sinalados. Non sei se quere decir algo ao representante do PSOE. Non, alégrome de que presentaran esta moción, porque é interesante que se inste ao goberno a protexer a cultura, e nada máis vou apoiar, por suposto, a moción. Bueno, aquí igual que sempre nos faltan unha serie de cousas que non sei por que personalizan sempre no alcalde, parece como se non houbera un equipo de goberno, pero a mí eso non me parece mal. O alcalde prácticamente casi todas as cousas que fai, e iso que desde a última legislación socialista fixos aos concellos bastante presidencialistas, con moito poder para os alcaldes e bastante menos para o resto da corporación, pero o alcalde aquí ten delegadas moitas funcións na Xunta de Goberno e generalmente se suelen tomar, pero bueno, eso é unha anécdota, simplemente o digo porque o fan ustedes con moito fincapé, non sei se é porque lles parece que políticamente eso sale máis rentable, pero bueno, para min desde logo sale máis rentable, para ustedes non sei, políticamente, pero bueno, eu quero deixar claro que os meus compañeros do equipo de goberno teñen protagonismo en todo, todo o que eles queren e cando queren, non? Eso é para que quede claro, por si non está claro. E nosotros, en principio, e tamén deixa así como de mala gana que temos certo interés no turismo. Home, nosotros demostramos que temos interés. Ustedes, cando teñen ocasión de votar, votan en contra. Nosotros non só temos interés, sino que actuamos. Actuamos facendo roteiros, actuamos mantendos, actuamos promocionando rutas, actuamos promocionando miradores, actuamos promocionando áreas recreativas e ao medio ambiente, pois non sei que dicirlles. Claro, falaron de si mismo ou da administración que lle toca dirigir, pois realmente a veces é como un pouco, parece que como se fora un pouco prepotente, pero eu simplemente quero falar de feitos e non de cuestións subjetivas e non de cuestións objetivas. E, por exemplo, acabamos de recibir a bandeira verde de Galicia. Me parece que a deben ter
non recordo agora, pero non sei se eran 7 ou 9 concellos en Galicia, de 315. Bueno, pois eu a verdade que me dou por satisfeito de estar entre eses, non sei se son 7 ou 9, pero me dá igual, aunque señan 9. Entonces, desde o punto de vista medioambiental, bueno, pois debemos estar aí, medianamente. Desde o punto de vista do patrimonio, pois, vale, vamos facendo o que podemos. Evidentemente, se tuveramos máis recursos, faríamos máis cousas. Se tuveramos máis diñeiro, faríamos máis cousas. Pero os gobernos que ustedes en moitos sitios diría hasta ocupan, non gobernan, pero diría ocupan, e senón como mínimo gestionan, vamos a decirlo suavemente, os gobernos que ustedes gestionan, pois realmente o interés non lle lo vexo moi grande, porque por parte da Diputación de Lugo non vexo gran interés, e por parte do Estado eses 140.000 millóns de euros que veñen para salvarnos a todos, por suposto a cultura, a digitalización, o medio ambiente, etcétera, etcétera, pois non sei onde están. E os do BNG, que ademais, no seu momento, parece que era gracias a eles a quen estaba posto Pedro Sánchez, pois tampouco sei onde están. Deben estar perdidos, olvidados, ou non sei onde. Entonces, claro, os milagros que podemos facer cos recursos que temos e estes grandes recursos que veñen de Europa, que non sabemos os concellos deles para nada, que xa deberíamos estar como mínimo, porque me temo, ademais, que non van ser capaces nin de gestionalos. Ademais, deberían estar repartidos como mínimo, proporcionalmente, a gestión que lles toca ás administracións locales, pero bueno, aí estamos. Entonces, eso non nos permite facer todo o que nos gustaría, pero bueno, a ustedes parece que lles costánolles traballo, reconocen que algo facemos, pois algo facemos. E con respecto a esta moción, pois de momento non lle la vamos a aprobar, porque este é un tema que ainda a Xunta non ten moi claro. Bueno, acaba de, máis ou menos, de pasar ao seu patrimonio. A Xunta esta é unha propiedade moi grande con moitísimas fincas, terá que ver o que vai facer con ela, terá que ver como vai facer, e evidentemente no tema da protección, como en todos os casos, pois calquera edificación do medio rural, máis ou menos con un certo valor, xa ten unha obligación, se a toca, que na toque, seña a administración, seña un particular, de facela, de fazer as reformas, as mellores, conforme a tipología da que está nesa zona, porque además ali ni siquiera é núcleo rural, que además é unha zona rústica, co cual, lógicamente, e bueno, a mí me gustaría que esa propiedade, ese patrimonio, esa edificación, pois se recuperara. Non ten que ser imprescindiblemente por a administración, non ten por que ser imprescindiblemente por a administración. Xa sei que ustedes son moito do público, de gastar o diñeiro público, que non lles costa nada ganalo, pero nosotros somos moi partidarios de que tamén a iniciativa privada pois faga cousas. Pois, oiga, se pode fazer ali algo de turismo, algo de... Por que non? Alguén pode comprar ali a facer unha... eu que sei, varios tipos de cousas. Hai máis casos como ese, non é o único. En Taboi xa non fai falta salir de Taboi para ver algunhas cousas de patrimonio importantes. Aquí en Outeiro, bueno, en moitos sitios. Entonces, evidentemente, os recursos nosos non dan para eso, os recursos da Xunta tampouco dan para eso, e se non lle tuveramos que pedir e exigir á Xunta que faga inversións importantes en cousas desas, pois ao mellor está en sitios ou cousas que nos podrían interesar máis como concello, non? O sea, por interés general de todo o concello. Sí que nos interesa que se manteña, que se conserve o patrimonio, sí que nosotros facemos cousas na protección no que podemos, e evidentemente, se en algún caso nesta edificación actúan, pois conforme a normativa, pois tendrán que actuar correctamente. Pero a moción, nosotros, neste momento, nos parece que non é demasiado prematura. Nosotros non vemos ese interés de que ese seña o edificio máis interesante do concello e de máis interés para o concello, e sobre todo para os veciños do Outeiro de Rei en general, e polo tanto consideramos que esta moción nosotros non a vamos a aprobar.
Non sei se quere decir algo máis para defender a moción. Sí, Pois só ben. dos puntualizacións o que dixo, evidentemente que ten que actuar e que ten poder para actuar son vostedes, que son o equipo de goberno. No BNG o único que podemos facer é traer propostas como estas, pois para intentar mellorar o Concello, pero nada máis, lóxicamente. E os recursos que vostede ten, pois, o que o Concello ten, que o xestiona vostede, pois evidentemente tamén pode facer con eles o que lle pareza, lóxicamente. Para iso o fai, xa o fai. Non vai estar pedíndonos, e ainda que nos pida opinión aos demais, tampouco é que nos faga moito caso. Eu en ningún momento lle falei de medio ambiente, que xa sei que temos a bandeira verde e que bueno, pois é unha distinción evidentemente para o Concello, da cal sí que se debe estar orgulloso, pero que saiba vostede que medio ambiente tamén incluye a protección dos elementos etnográficos, que é o que nos estamos pedindo nesta moción. Nada máis. Evidentemente, do equipo de goberno facemos o que nos parece, entre comillas, o que nos parece máis interesante para os nosos veciños. Sempre facemos o que nos parece máis interesante para os nosos veciños. Por suposto o alcalde e por suposto o equipo de goberno. E a ustedes, eu xa sei que se queixan con moita frecuencia de que non nos temos moito en conta. Pero claro, primeiro, nadie lles encargou gobernar este Concello. Pero, segundo, podemos ter en conta, pero ustedes teñen que convencer. E se convencen, con argumentos sólidos e con propostas máis ou menos razonadas, pois nosotros non temos ningún inconveniente. Eu xa sei que non é difícil coincidir ca ideología do BNG, é non difícil, pero a mellor pode haber propostas que non teñen que ser ideológicas e podemos simplemente, pero non se achaquen que a culpa é do equipo de goberno. A culpa pode ser de ustedes que non saben nin facer as propostas nin convencernos cando as fan. Entón, ao mellor, se realmente retoman eso e son capaces de facelas de outra maneira, e propostas que realmente sean interesantes para todos os veciños de Outeiro e que encaixen desde o punto de vista económico tamén en cousas de prioridade, porque claro, nosotros, oiga, se ahora mismo dese fondo europeo de 140.000 millóns se repartira proporcionalmente entre as administracións, ao mellor nos tocaba pois, unha cantidad moi importante, pero moi importante, ao mellor de varios millóns de euros. E entón, con eso, ao mellor, podíamos facer cousas en patrimonio, en avances tecnológicos, en infraestructuras de todo tipo, etcétera, en medio ambiente, etcétera, etcétera. Pero cando facemos con recursos dos nosos veciños, que realmente nos costa traballo dalos equilibrado, para que señan para que vayamos ao prioritario das necesidades e ao prioritario do gasto, que gastemos o que invirtamos no que é máis prioritario, pois lógicamente temos os recursos que temos. E bueno, queremos que estamos na boa dirección, porque somos un concello que hai un problema moi grande en España e en Galicia sobre todo, que é un problema demográfico. Eu creo que é o problema máis grande que temos, porque non hai nada peor que a población se vai envellecendo, cada día seña máis vella, esa menos población é máis vella, por moitas razóns, hasta pola razón social, hasta pola razón de certa tranquilidade, pero incluso tamén pola razón económica, non? E iso en Galicia pasa, en España tamén, e en Outeiro de Rei non. Outeiro de Rei non pasa eso. Outeiro de Rei de fai xa bastantes anos continuadamente non pasa eso. E non é tampouco porque haxa un altísimo índice de natalidade, que ainda, bueno, podría ser máis alto, pero si é verdade que a población de Outeiro de Rei crece constantemente nun concello do rural. Entón, bueno, a mellor temos moito que mellorar, e se tuviéramos recursos, hasta saberíamos como facelo, porque sí que temos as ideas para facelo, pero non temos os cartos, e eu de todas formas non vou perder as esperanzas deses recursos europeos, non as vou a perder, non é que teña moitas, pero non as vou a perder. Entonces, bueno,
pois, en base a todas esas cousas, pois a veces hai cousas que se poden abordar de unha maneira e outras veces que outra. De todas formas, este é un tema que a Xunta ten todavía moi reciente e haberá que ver con ela que pensa facer con todas estas propiedades e despois de aí, pois xa iramos falando e xa iramos vendo. Eu, en principio, como un edificio máis ou menos patrimonial de gran interés para o interés do Concello en general, vexo outros máis necesarios, ou sea, máis interesantes. Se tuveramos recursos, seguramente non sería o primeiro. Se tuveramos moitos, pois posiblemente tamén non fora. Entón, esa é a cuestión. Entón, en base a eso, é como sempre lle decimos o mismo, que nunca vamos a aprobar unha moción que aunque máis ou menos puidéramos, non nos parezca mal, non? Que se faga algunha actuación ou eso se conserve, etcétera, etcétera, ou a Xunta se quede con eso e poidera facer aí algunha cousa que fora interesante, en este momento non nos parece máis prioritario. Porque, insisto, se a Xunta estuvera disposta a invertir en patrimonio en Outeiro de Rei, a mellor empezábamos por outro lado. Por lo tanto, eu non teño moito máis que decirlles. E creo que xa fixemos as dúas intervencións, no cual vamos pasar a votar. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 8. Queda rexeitada a moción. E creo que non temos máis puntos do orden del día, pero debemos ter unha pregunta. Tenemos, primeira, a acción de conta da liquidación do exercicio 2021, Vale. que xa se lles enviou por correo Eso témolo electrónico. aquí. Sí, perdón, Que se enviou por correo electrónico xa a todos os concelleiros, e despois temos unha pregunta, sí. Vale. Queda dado conta logo unha pregunta. E digo ao señor secretario se fai a favor de ler. Presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, referida a posibilidade de extensión da fibra óptica a totalidade do Concello de Outeiro de Rei. No Concello de Outeiro de Rei existe unha forte dispersión da poboación, así como unhas evidentes dificultades para que as veciñas poidan acceder á conexión ás redes digitais. Para intentar paliar estas situacións, dende o Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital impulsouse un programa de universalización de infraestructuras digitais para a cohesión único banda ancha, que está destinado ás chamadas zoas brancas ou que non dispoñen de polo menos 30 megabytes por segundo. Dado que unha boa parte do Concello de Outeiro de Rei está nesta situación, do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego facemos ante o Pleno as seguintes preguntas. Cales son os plans de extensión á rede de fibra no vindeiro ano e posteriores? De habelos, cales foron os criterios seguidos para elaboralo e se hai capacidade de modificación para que poidan abranguer unha maior extensión e desa forma poidan incluir a todas as persoas e empresas existentes no Concello. E que posibilidades hai de captación de fondos públicos para a colocación de fibra neste Concello? Bueno, pues empezamos pola última pregunta, respondendo. Pues realmente nosotros mandamos ya ao Ministerio, porque en algún momento nos preguntou que lle dixéramos algo sobre a cobertura e lle contestamos como non podía ser de outra maneira, dicindolles que son temas sumamente técnicos que un concello do noso tamaño non ten a capacidade de elaborar e que o que si lle pedimos é que se estenda a fibra óptica e a cobertura 4 e 5G a todo o municipio. Parece lógico que neste momento, e volvendo ao que decía antes dos fondos europeos, que non nos deberían preguntar, que senón que deberían actuar directamente cas operadoras para que eso se faga. Hai algunhas actuacións cas operadoras, pero hasta onde eu conozco non cubren nin de lexos as zonas blancas. As zonas blancas neste concello, máis ou menos, deben ser como 1894. Pois en Toboi 15, en Sobrarda 23, en San Claudio 13, bueno, unha lista delas. No, vamos a ver, perdón. Número de zonas 563 e número de viviendas 1894. Más ou menos un estudio que nos fixamos así aproximado. Eso non é un estudio exacto, milimétrico, pero bueno, o sea, que hai unhas grandes dificultades, diría eu. En base a esas grandes dificultades e a ver que o Goberno Central non actúa, nin as administracións que deberían facer, que neste caso é o Goberno Central a través das operadoras, para chegar ao rural e ter no rural o que deberíamos ter no siglo XXI,
que é unha cobertura de fibra óptica en todo o municipio, nosotros actuamos, e actuamos non con palabras, actuamos con feitos, desde fai xa bastante tempo. A ver si... Se tomaron varios acuerdos por parte da Xunta de Goberno. Aquí tiña outro acuerdo que non sei onde está. Aquí. Para ir por orden. Un no 4 de marzo de 2021, onde se aproba un expediente programa de creación de infraestructuras compartida de telecomunicacións mediante rede de fibra óptica. Eso, o 4 de marzo de 2021. O 30 de abril, a autorización de acceso a infraestructura de telecomunicacións en réxime de uso compartido. A Adamo Telecom Ibérica S.A.U. E o 20 de 10 de 2021, o 20 de octubre, firmamos un contrato con unha empresa precisamente que a mesma que tende a fibra óptica a xudicar a colocación de entre 140 e 200 postes de tendido, de entre 140 e 200 postes para tendido de fibra óptica. E o resultado de todo eso, en este momento, é que calculamos que máis ou menos no mes de febreiro, como moito, polo que está avanzado neste momento, estará cableado con fibra óptica todas as parroquias de Guillar, que xa o está, Silvarrei, que xa o está, Robra, que xa o está, Outeiro de Rei, que xa o está, Santa Mariña, que xa o está, Cela, que creo que o está, Taboi, que creo que o está, Folgueira, que o está, Matela, que o está, Vilela, que creo que o está, San Lorenzo, que creo que está, Sobrada creo que xa o dixe, Bonxe, Mosteiro, San Félix, San Claudio e Arcos. San Félix en este momento non está, pero están xa avanzando os estudios, e Caboi. E todo eso, que debe ser como 80 e pico por cento da población deste concello, vai estar, eu creo que como moito, e non o podo dar como un compromiso cerrado, porque é unha obra que se está facendo, pero bueno, sempre pode surgir algún problema, aunque non está surgindo ningún hasta ahora. Vai estar cableado todo con fibra óptica a todas as casas. Eu creo que ese é o avance tecnológico máis importante que se pode dar, porque é a tecnología máis avanzada que hai neste momento, levar cable de fibra óptica a todas as viviendas. O facemos ca empresa que nos ofrece esa posibilidad, porque é a única que nos ofrece, e nosotros colaboramos facendo unha serie de infraestructuras que non son de titularidade desa empresa, son de titularidade do Concello e que se lle poderá permitir a calquera outra empresa pasar por elas. Pero, bueno, o tema para os veciños de todas estas parroquias será que sobre o mes de febreiro ou o mes de marzo tendrán todos a posibilidade de conectarse á fibra óptica. Conectarse á fibra óptica é ter a máxima velocidade en tecnología de internet, de datos, etc. E despois está por outro lado a cobertura do Ministerio, que vai, como lle dixen antes, tarde, mal e arrastro. E como nosotros non temos a capacidade, nin nos lo explican, do que van facer, pois non o sabemos. Pero como teñen moitos cartos, pois eu confío que o fagan. Pero ainda así non sei se serán capaces de facelo, de gestionalo. Nosotros sí que o vamos a facer. Pero é que además quedan 8 parroquias, a maiores, que tan pronto esta empresa ou outra empresa nos permita firmar un convenio con elas, que xa estamos en negociación con elas, para poder crear esa infraestructura que se necesita de interconexión entre líneas de baixa, que é o que necesita, por eso poñemos os postes para fazer a interconexión entre líneas de baixa. Nosotros, desde o Concello,
faremos o esforzo necesario tamén para fazer ese contrato e para dar esa posibilidad. A mí me gustaría, pero eso non depende do Concello. Do Concello só depende a creación desa infraestructura, que non a vamos realmente, non teñamos un acordo con unha empresa que nos tenda a fibra óptica, porque non tendría sentido. Me gustaría que no ano que ven todo o Concello do Outeiro de Rei estuvera cableado con fibra óptica, todos os veciños do Outeiro de Rei puderan utilizar a fibra óptica, como poden utilizar o servicio de auga desde fai casi 20 anos. Pero no siglo XXI creo que o desarrollo da fibra óptica é fundamental. E nosotros demos todos eses pasos, estáse traballando en eso, e a estas alturas xa unha parte moi importante disfruta dela, e insisto, eu espero que no mes de febreiro, no mes de marzo, máis ou menos, ese porcentaje altísimo de población xa teña disponible. E desde logo non me quedaría a gusto se no ano que ven, e non dependerá de nós, porque se depende de nós, desde logo que a infraestructura a vamos a crear, non me quedaría a gusto se non somos capaces de no 2022 tender a fibra óptica a todo o municipio, porque me parece que é vital, é fundamental para ser un concello como somos nós, que queremos ser emprendedores e que queremos ir por diante, e que hasta ahora estamos conseguindo. Non hai máis preguntas, non hai máis asuntos, levantamos a sesión e acabo como empecé, deseándoles a todos felices festas, unha boa salida de 2022, de 2021, unha boa entrada no 2022, que o 2022, tanto no tema sanitario, que é preocupante, creo eu, verdad? Sí. Como no tema de éxitos personales a todo o mundo, lles deseamos no éxito económico e que, digamos, en definitiva, nos vai a todos o mellor posible, aunque sigamos competindo políticamente, que seguramente o seguiramos facendo, pero eso, como vai ser en aras do beneficio de todos os veciños, pois tampouco vai ser malo. E por parte miña nada máis, moitas gracias, e se non nos vemos hasta o ano que ven. Gracias. Bom ano.